No apartado 6 do tema dos ecosistemas que estamos traballando en Naturais, temos unha actividade que imos facer esta semana empregando a aplicación que ven nos nosos ordenadores de Disgal, Google Earth, que tanto nos gustou cando empezamos a utilizar e que levamos tempo sin utilizar, polo menos xuntos. Esta actividade vedes que, na práctica, busca nun mapa satélite de internet as seguintes coordenadas e aparecen vos 5 coordenadas que ides buscar no Google Earth e sobre, cando cheguedes a elas, sobre esas coordenadas, ides ver se se trata de ecosistemas naturais ou humanizados, como os describirías, que diferenzas observas entre eles e que impresión che causan. Para cada coordenada, o que imos facer é copiar a coordenada co botón control C. Fixadevos que estamos copiando unhas coordenadas que veñen en graos, minutos, segundos e traen un punto cardinal, neste caso norte, oeste, en inglés sabedes que oeste é west, north, west, aí os temos. Imos a menú de aplicativos, buscamos en ciencias Google Earth, pechamos esta lapela de suxestións e no buscador de Google Earth que está arriba pegamos, dándolle a control V, a coordenada que acabamos de copiar en Naturais. Damos a buscar e o buscador de Google Earth xa se pone en marcha e nos leva a un punto concreto. Aí estamos. Esta é a coordenada que nos lle pedimos. Se vos fixades, despois investigades un pouquiño que o que son, isto ten aspecto de ser ecosistema natural ou ecosistema humanizado. Tedes tamén unha pista e é que o lugar no que estamos aparece o nome a man esquerda no menú de Google Earth, é un sitio de Almería que lle chaman Elegido. E estas especies de recadros, estes recadros brancos que temos aquí son algo, douvos unha pista, son invernadoiros e algo está pasando aí para que haxa tantos invernadoiros todos xuntos. Imos facer o mesmo cas outras coordenadas que temos en Naturais e iredes descubrindo distintos ecosistemas que sobre eles falaremos o venres. Aproveitade para unir o que aprendemos sobre ecosistemas en Naturais con esta ferramenta tan xeitosa que temos nos nosos ordenadores e Disgal. Vale?